Pues Ravachol es una estatua de un loro que está aquí en La Peregrina. Es un papagayo. Según mi abuela, que es de acá de Pontevedra, me decía que era un loro. Pois Ravachol é un loro. Que estaba nunha panadería ou algo así. Porque acompañaba, creo que era un médico. Donde está ahora había unha botica. Era propiedade de un boticario de Pontevedra a principios do século XX. Que estuvo durante moitos anos que o tiñan nunha farmacia. Y el farmacéutico era el dueño del loro. Y se hizo bastante famoso porque lo veía todo el mundo por la Plaza de La Peregrina. A forza dos clientes de ir alí, pois habituáronse a miralo. Y la gente se metía con él y él hablaba. Y que era maleducado. E falaba así moi garapeteiro. Insultaba a xente, eles dabanlle de comer. Y el loro decía, ¡hala, borrachas, ahí estáis, tal! Entonces, tanto insulto foi que le hicieron unha escultura en su honor. Para recordarlo, supoño. Por eso, por insultar. Pois por eso lle fan en honor a ese loro, pois a festa en carnavales. Morreu o ventroido, entón fixeronlle un enterro así moi multitudinario para celebralo. Bueno, sí. E a xente se viste toda de negro, sí. As mulleres con pamelas, pero de alto standing, Isto non é un entierro calquera. Sí, é un entierro conmemorando a morte do Ravachol, coas súas coronas, co seu cortejo fúnebre, e con todo con toda de la lei. Sí. E hasta poñen un libro de firmas para firmar e todo. Me encantaría conocer la historia, así que investigaré. En Pontevedra coñecen a Ravachol polo carnaval, pola farmacia e polo seu farmacéutico Perfecto Feijo. Pero poucos saben a verdadeira historia de Ravachol. Un papagayo pode ser malo ou bo, era un papagayo. No, malo no era, lo que pasa que era moi mal hablado. Nada máis. A súa historia comeza moi ligada aos homes do mar, xa que os seus devanceiros viñeron nos galeóns afundidos na batalla de Rande. Recentes estudos da Universidade de Oxford en conxunto coa de Santiago de Compostela atoparon documentación que dou pistas para establecer unha relación entre os papagaios ingleses e un coñecido pirata pontevedrés. O 20 de outubro de 1907 tivo lugar a batalla de Rande na ría de Vigo. Nos barcos transportábanse papagaios das Américas e cando afundiron, os mariñeiros da zona salvaron os paxaros. Eses papagaios comenzáronse a criar en Galicia como mascotas polas súas habilidades sociais. Un dos seus descendentes sería o famoso Ravachol, que fai a súa entrada nos libros de historia a ombreiros dun pirata. Este suxeto trátase de Benito Soto, pontevedrés nado en 1908, que se convertería no último pirata do Atlántico. Por que un home da vila de Pontevedra transfórmase en corsario? Un gravado e uns documentos deron as pistas necesarias para este achado. Ben, precisamente nos derradeiros estudos que realizamos, atopamos algúns documentos pertentes á súa familia que transformaron a nosa investigación. Trátase das confesións dun mozo atormentado por iniciarse na piratería pola suxestión do seu loro. Non obstante, a relación entre o loro e Benito Soto non é especialmente duradeira, xa que o pirata é condenado e executado polas autoridades inglesas en Gibraltar, o noso Gibraltar. En 1930 despedíronse coas súas famosas últimas palabras. Adiós a todos, la función ha terminado. Entón, que foi do loro despois da morte de Soto? No sé nada. A morte de Benito Soto faise co loro o francés François Claudie Conistin, máis coñecido por Ravachol. Y el nombre de Ravachol se lo puso porque tenía un amigo francés, escritor, que era anarquista, aparte de eso, que se llamaba Ravachol. Y ese anarquista enseñó al loro a decir palabras de todo tipo.
Con estes novos achados, ábrense novas vías de investigación. Agora, situámonos a finais do século XIX e regresamos a Pontevedra. Voltamos a ter noticia de Ravachol cando chega as mans de Perfecto Feijóo. En este momento que recibe o icónico nome cando Martín Falles, que era director da banda militar do Rexemento de Infantería de Guillarei, regálalle o loro nunha das súas tertulias na Casa del Arco de Don Jesús Muruais, como mascota para a súa farmacia. Cales son as razóns para que Don Perfecto Feijóo teña un loro tan irreverente e mal falado? Sabemos que o loro era aficionado ao ron, quizáis como sinal do seu pasado corsario. Foi probablemente no regreso nunha desas reunións bañadas en bebidas espirituosas cando o loro se foi da lingua, como reflexan estas anotacións de Perfecto Feijóo. Aquí atopamos como borracho escápaselle a localización dun suposto tesouro diante do farmacéutico, que el deduce que ten relación con Benito Soto. Inicia a súa pesquisa debaixo da Casa das Campás, seguindo as pistas que noite a noite, Caroliño, se lle escapan ao noso plumado amigo. Pero, sorpresa, o famoso tesouro non é outra cousa que unha montaña de alpiste. De puto alpiste. Os investigadores continúan buscando máis probas. Y esa es la vida del loro Ravachol.